Imos manter agora un encontro con representantes de distintos colectivos e axentes sociais de Ferrolterra para explicar a proposta do BNG a favor da creación dunha banca pública e en particular dun banco público galego. E creo sinceramente que esta proposta non pode estar máis de actualidade despois das noticias que coñecimos onte mesmo. O señor de Guindos, despois de anunciar que habería unha asignación de recursos adicionais para sanear a banca de 15.000 millóns de euros, todo isto, despois de que se aprobase un recorte de 10.000 millóns de euros en materia de ensino e en materia de sanidade, agora nos informa que os recursos que necesita a Bankia para ser saneada son nada máis e nada menos que de 23.500 millóns de euros. É dicir, unha cantidade equivalente o 2,3% do Producto Interior Bruto do Estado Español, da riqueza total do Estado Español. Estamos ante evidencia do fracaso dun modelo, porque o desastre de Bankia ten responsables. Os responsables chamanse Esperanza Aguirre, o responsable chamase Rodrigo Rato, o responsable chamase un goberno Aznar que aprobou unha lei do solo, que declarou todo solo urbanizable, e foi o que permitiu un modelo de crecemento que alimentou unha burbulla inmobiliaria que está no trasfondo do crack de Bankia. Polo tanto, é a crise dunhas políticas económicas impulsadas polo Partido Popular, é a crise dun modelo impulsado polo Partido Popular, e o que é total e absolutamente inaudito é que, mentre se van a destinar 23.500 millóns de euros para o saneamento de Bankia, se recorten recursos para políticas sociais básicas, se recorten recursos para servizos públicos básicos como o ensino e a sanidade, ou non haxa recursos para o impulso da economía productiva. Por poñer un exemplo, non haxa recursos para dotar con 140 millóns de euros a construción dun dique flotante para os asteleiros da Ría de Ferrol, necesario para que estes asteleiros podan facer frente á crise que viven, ou non haxa recursos para a modernización da línea férrea entre Ferrol e Coruña, que poña fin o illamento ferroviario da comarca de Ferrol. E frente a esta situación, o Bloque Nacionalista Galego aboga por outra política. Aboga porque, se se destinan recursos públicos, recursos de todos a banca, eso se transforme na creación dun banco público. Pero non nos vale calquer banco público. Nos apostamos por unha banca pública con vocación de permanencia, para que sexa útil para a financiación da economía productiva, para que sexa útil para o acceso a crédito. O que non nos vale é unha nacionalización temporal da banca para, con recursos de todos, sanear e cubrir as súas pérdidas e logo devolvela vendendo a precio de saldo ao sector privado. Pero ademais non nos vale un banco público estatal no que se susuma Nova Galicia Banco. Para Galiza é imprescindible manter a galeguidade dese banco, que sexa unha entidade vencellada a Galiza, que contribúa á financiación da súa economía productiva, que evite que o aforro dos galegos sexa expoliado, que asegure que o aforro dos galegos se invirta dentro de Galicia. Polo tanto, estamos total e absolutamente en contra do diseño anunciado polo señor de Guindos, da posibilidade de crear un banco no que se integre tamén Nova Galicia Banco, un banco con sede centro en Madrid. Nos apostamos por transformar Nova Galicia Banco nun banco público de titularidade galega. En ese sentido, emprazamos o señor Feijó a que se defina. O señor Feijó, cando o BNG formulou esta proposta, dixo que era unha antigualla, que eso da banca pública non era nin moderna nin occidental. Posiblemente o señor Feijó lle pareza máis lóxico que con recursos públicos, que con recursos de todos, se sanee a banca privada para que siga sendo banca privada. Ten que saber o señor Feijó que todos os países avanzados do mundo teñen banca pública, e a banca pública é imprescindible para a financiación da súa economía productiva. Pero agora, como fixo este anuncio o señor de Guindos, o señor Feijó empeza a rectificar e di que a banca pública pode ser a solución menos mala. Pero non nos vale, insisto, calquer banco público. Ten que ser un banco público con vocación de permanencia, e para Galiza é imprescindible que sexa un banco público galego, non un banco público onde o centro de decisións este asentado en Madrid. Polo tanto,
o señor Feijóo ten que definirse, ten que decir si está a favor da única vía viable para asegurar que Galicia non perda o seu sector financiero, para asegurar que o aforro dos galegos quede en Galicia, se invirta en Galicia, que a transformación de Nova Galicia Banco nun banco público galego.